Chururu, chururururu, churururu. Se choraches con paixón de Gabilondos. Churururu, chu, chu, chu. Titanic. Tía, que forte, estamos saindo. A verdade é que o mar é encantador, Frankie, e que ben soan as gaivotas. Sí, pero está un pouco glamuroso ver os de terceira correteando pola cuberta. Xa. Non sei, poderíanse limpar un pouco máis, non crees, Rose? Ui! O meu pano acaba de saír voando. Tome o seu pano, Miss. Para ti son Miss Brownie. Todo seu, Miss Brownie. Non podo crer que se atreva a falar con nós ese plebeio. É simplemente indignante. Jack, onde estabas? Boteite tanto de menos. Cala, pesada! O que fixera non é cousa túa. Pero, Jack, eu... é que... Por que es tan brusco comigo? Non te das conta? Doume de que de conta de que es unha inaguantable. Déixame en paz. Ti non es unha señorita como as que pasean pola cuberta. É que eu non son ningunha señorita, pero ti tampouco es un cabaleiro. Son irlandesa e seguro que elas á primeira pinta de Guinness xa caen de cu. Por min como ser rosa e podes aguantar o vodka. Hai que ver o que hai que aguantar estas putas. Non me chames puta. Algún problema? Non, eu Non xa... hai ningún problema con ela. E contigo? Teremos problemas, e máis se os buscas coa policía. Se necesita algo, señorita, pregunte polo inspector McFlurry. Moitas grazas, señor. Necesítanse máis homes como vostede. Ata logo, inspector. A ti que coño che pasa? Non che chega comigo que queres acosar a máis homes? Eu non necesito acosar a ninguén. Pois entón marcha donda min. Déixame tranquilo, puta. Rose, que ben se está nesta cafetería. Todo ule a primeira clase. En realidade, é o meu carísimo perfume. Pero mira, aí vén o inspector McFlurry. Sorrí, sorrí! Por favor, señor, sente con nós a disfrutar desta magnífica tarde. Grazas pola invitación, señor Sandy. Aquí está a orquestra Costramar. Exixo que toque xa a banda de Arca. Isto é máis hortera que os tangas de rapel. Ten vostede bo gusto musical. E non podo deixar de contemplar ese colar que luce espléndidamente no seu escote. Levo para deslumbrar a cabaleiros tan elegantes como vostede. E de paso, protexe as miñas Titanic. Eu sempre lle digo que un día destes lle van roubar e vai quedar coas Titanic co aire. Aínda que iso pasara, non sería unha situación desagradable. <laughs> Grazas polo cumplido, inspector. Que lle parece se ceamos, querida? <laughs> Sí! Ben, eu marcho. Véxovos logo. Cago en Dios, nunca vou conseguir o que quero. Ai, este McFlurry, creo que estou namorada. Hai alguén na miña habitación. Claro que sí, puta. Ou é que xa nin me ves? Que pasa aquí, escoria escrava? Xa que non me queres, Cando menos déixame debuxar as túas Titanic. Nin tola! Non asesinarei ata a noite de bodas! Pois entón, morre, puta! Estas Titanic non eran tan boas e aínda por riba non leva o colar. Que fixeches? Acabo de cometer un asasinato. E adiviña quen vai ser a seguinte. Jack, pero ti non es así. Eu ámote. Non me fagas isto. Non, por favor, baixa a pistola. Viches demais. Eu non vin nada. Jack McMenú, Annie McChicken ámate e sería incapaz de denunciarte. Casemos e olvidemos todo isto. Cala, puta! Pobre inxenua. Agora que non teño ningunha das dúas putas, cando menos ter o colar. Seguro que o ten o cabrón de Frankie. Que fas aquí, plebeio? Buscarte. Corre, cabrón, que te hei pillar! Déixame! Non é máis que escoria de terceira. Non serás capaz de matarme a min, como fixeches con McChicken e Brownie. Dubídalo. Que coño é o que queres? Dareiche o que sexa. O colar. Eu non o teño. Por que crees que era amigo desa fríxida? Só querías a xoia. Ti si que es escoria de primeira. Recórcholis. Deixa a pistola. Estás detido. Non escaparás. Podemos chegar a un acordo. Aposto a que ti tes a xoia. Si que a teño. Pero non hai acordo.